Case 7 anos despois de iniciar a súa loita, os emigrantes retornados do Barbanza seguen en pé de guerra na rúa. Malia que xa conseguiron importantes avances, as forzas comezan a fallar e os ánimos están máis que caldeados. Estou ben que ir 30 anos, 35 anos, a Alemanha e a Suíça, levan-me. Que din que non hai cartos para os pensionistas. Levan-me a pensión que cobro por Alemanha, levan-me os 40 ou 700 que cobro ao ano, os 530 que me dan por aquí, e levan-me a mitad do xa me pillar da pensión que cobro por Suíça. Que queren ainda? E din que non teñen cartos para pagar aos pensionistas. Que paren de roubar esa banda de cabróns, hombre. A pesar do desánimo, semella que agora se abre unha porta cos compromisos asumidos polo novo goberno central ante o BNG, polo apoio á investidura de Pedro Sánchez. Foi o punto número 10 do acordo de goberno co BNG, foi precisamente dar unha solución ao problema dos emigrantes retornados, e este sábado temos unha reunión en Vilagarcía ás 11:30 da mañán, precisamente con Néstor Rego, con Monse e con Ana Miranda, para ir aquilatando un pouco ou perfilando un pouco cales son as negociacións que se deben levar co goberno agora de España para resolver este problema. Precisamente este sábado, os emigrantes retornados concretarán as principais medidas a adotar nun encontro con responsables do BNG. Entre as principais demandan que se estableza un mínimo de ingresos que determine a obriga de tributar, sen ter en conta o número de pagadores. Unha das principales reivindicacións é que se establezca un tope, é dicir, a partir desto non ten obligación de declarar, como en España non tes obligación de declarar se non chegas aos 22.000 euros, non? E que se saque eso do doble pagador, porque en todos os lados nos din que o de doble pagador é para a xente que está en activo, pero non para a pensión.